é unha alegría enorme para nós sentarnos aquí e traer aos nosos chavales, os chicos, os rapaces e as rapazas, porque para eles é unha satisfacción, primeiro, e para nós máis todavía, que se podan xuntar, que a xente o vea, en esta sociedade hoxe en día que é tan complicada, que vean que hai outro mundo, outro tipo de necesidades, que además se están compartindo. Eu precisamente estou asombrado de que teño un fillo discapacitado. Teño levado hasta... Eu era capitán dun petrolero, levaba os barcos noruegos, decíame que non podía ir, hasta que aceptaron. Quero dicir con isto que a sociedade, hoxe en día, todo isto xa o ve normal, o ve porque todos acabamos sendo discapacitados. Eu xa teño 80 años e xa me veño xa un pouco arrancado aí da perna e estou seguro que dentro de pouco tempo vou a ter que andar con muletas ou silla de rodas. Así que a sociedade é moi importante para nós que a sociedade sepa que isto existe, que aí podemos acabar todos, e que o trato que se dá a esta xente é unha alegría enorme para eles, disfrutan, conocen amigos, e demóstrase dentro das posibilidades que se fala da plena inclusión. A plena inclusión nosa é a plena inclusión da xente discapacitada, que pode chegar, discapacidade intelectual, que pode chegar a ciertos límites. Non lle vamos a exigir que sexan como centros normalizados, pero sí rapaces que poden hacer unha plena inclusión dentro das súas posibilidades. E isto é un medio para dar conocemento á sociedade de que isto existe e que nós estamos aí para apoiar, non? Gracias ás autoridades, gracias a Culleredo. Eu recordo, fai 5 ou 6 anos xa estuvemos aquí, na ría. Sí, estivemos aquí. Así que moitas gracias, non sei como darche as gracias. E perdonade por o meu galego que non é moi galego.